señores, con postura. Desculpe, señor. Estou ocupado. Pero, que quere? Soamento impreso a 38. Tómeo. E non moleste máis, os empregados están moi ocupados. Oh. Ave César, os que imos morrer saudámoste. Sí, César, tamén conseguiron pasar esta proba. Nin o mesmo Hércules sería quen. Debo admitir que son extraordinarios, pero aínda non están en Roma. Teñolles unhas sorpresas. Podes estar tranquilo, non chegará o día no que unha aldea gala sexa a capital do mundo romano. Ben, pode continuar o ensaio. Oh, venerable César, creo que o ensaio xa rematou. A ver, que temos agora? Ah, sí, tendes de cruzar este abismo coa axuda dun cable invisible que debe estar por aí. Temos que pasar polo cable? Por que non pasar por abaixo? Hai un río e parece tranquilo. Sí, pero mirade, está inzado de crocodilos. Son crocodilos sagrados que obsequiou a César a soberana do imperio exipcio, a raíña Cleopatra. Son bestas feroces, extremadamente feroces. Ah, non me gustan os crocodilos, xa os comín. Teñen unha carne moi dura, vamos, Asterix. Non teño máis remedio. Vou cos crocodilos, ves comigo? Sí, claro. Taro. Crocodilos sagrados a min. Agora tendes que agavear esta montaña. No curuto encontrarede lo venerable do cume. Bo cambio dun abismo a unha montaña. Que temos que facer co venerable do cume? O venerable do cume vai vos plantexar un enigma. Tendes que responder sen errar. As consecuencias serán fatais se vos trabucades. Fatais para vos, entendido? E por que non baixe el xa que tanto interese ten?
Vamos, non sexas preguiceiro, andando. Debe haber unha vista espléndida dende aquí. Xa non hai máis montaña. Xa estamos no cume. O venerable non ha de andar moi lonxe. Nobre ancián, este o venerable do cume. Sí, eu son o venerable do cume. E vos, mortais, vindes polo do enigma? Vimos, é menos mal que non nos equivocamos de montaña. Platexa xa o teu enigma, venerable do cume. Vai moito frío aquí. Esperade. Sabedes, insensatos, que se non me dades unha boa resposta, seredes mergullados de inmediato nas profundidades infernais? Despois de subirmos ata aquí, diso nada. Non imos andar subindo e baixando. Dino o enigma dunha vez. Ben, pobres loucos, seguídeme. Ai, esta ciática. A ciática vaille ben auga do mar, porque non vai á praia. Presuntuosos mortais. Un dos dous cos ollos vendados terá que dicir... Ainda vos podedes botar atrás. Déixate de lerias, pregunta. Tendes que dicirme cal é a roupa que foi lavada con Olimpo, o deterxente dos deuses. Esta está máis esponxosa e suave. Correcto! Acertaches! Non está como esta dura e ríspida. Os deuses o lavan como Olimpo, o deterxente que deixa a roupa máis branca e suave. Oh, deuses! Oístes? Oístes, deuses? Este malpocado mortal respondeu correctamente. Oístes? Oístes? Oímos, sí, oímos perfectamente. Son divinos eses mortais. Excepto hai no que recoñecer. Olimpo deixa a roupa máis branca e as mans suaves, moi suaves. Non é tan bo. E ti que sabes, soldado? Silencio, por súbito! Se eses mortais pasan as 12 probas igual cos deuses, virán vivir aquí connosco? Xa estamos apretados demais. Basta! Non se entra na nosa morada como nunha taberna! Escoitádeme todos!